Canas de Troula, acompañádenos á Festa da Gaita e Cantos de Taberna de Arzúa. Macrocelulosas. Bueno, pois estou con Xisco Feijóo e con Anxo nesta cita tan importante, non, Xisco? Sí, para nós é sentir a música tradicional e sobre todo a música tradicional e a nosa música e a nosa tradición feita polo pueblo dentro do pueblo. E son destas cousas que se acaba de ver agora, que teredes grabado, donde existe irmandade, donde todo o mundo se mistura, e todo o mundo toca, todo o mundo disfruta, e sintes ese power da nosa terra. Sodes unha gran familia, e no teu caso, Anxo, eres daqui de Galicia, non? Me decías de Mugardos, pero vides desde Madrid, non? Vimos desde Tres Cantos, en Madrid, do Centro Galego, e para nós é un orgullo poder participar nunha festa tan importante, unha festa da gaita, unha actividade que facemos todas as semanas con toda a ilusión do mundo dos galegos emigrados en todas as partes do mundo, en concreto en este caso de Madrid, e de moita outra xente que non son galegos e que semanalmente están ali con nós. Por eso é un orgullo poder estar aquí en Galicia representando a emigración aos que estamos fora e que non podemos estar habitualmente aquí. Para estar informado de todo o que pasa nas comarcas de Arzúa, Deza, Terra de Melide e a Ulloa, dalle a seguir e a me gusta a nosa páxina de Facebook, de Instagram, @ecosdacomarca ou subscríbete na nosa web www.ecosdeacomarca.com, unha nosa canle de TikTok.